A ver, como sempre din, a Unión Europea é isto. No, pero... Ahora tenemos la charla del patrón. No le gusta que diga muchas cosas bonitas ni que le dé las gracias, pero es inevitable, muchos de los que estamos aquí es sin duda gracias a él y a su labor académica. No necesita presentación, Bastos. Pues sí que necesito, como que non necesito. Pues nada, el profesor Miguel Anxo Bastos es eso, profesor, una persona que ha dedicado toda su carrera a educar a las nuevas generaciones en la Universidad de Santiago, principalmente en la Facultad de Ciencias Políticas, pero también en Periodismo, etcétera, aunque también está licenciado en Económicas. Soy doctor en Económicas. Exacto. Y bueno, lo que decía, es el presidente de honor del Xoán de Lugo, sin él nada de esto existiría, así que yo siempre tendrá mi profundo agradecimiento y que creo que el de muchísimos más aquí. Y hoy nos va a hablar de O pequeno é posible, que bueno, ya salió un poquito el tema por encima de los estados pequeños y demás, pero seguro que nos da muchas nuevas ideas y profundizamos mucho más en el tema. Muchas gracias, profesor. Primeiro agradecer a Noemí, que nunca se lle agradece. Iso hai que dicilo, porque é la que fai o traballo todo. No, digo, primeiro agradecer a Noemí, porque é a que monta estas cousas e organiza todo, e como é a que presenta, nunca nadie lle agradece nada a ela, e hai que agradecerlle o... Hai que agradecerlle todo o que fai, porque eu son un zoquete para montar cousas e organizar cousas, e así ela sempre busca un local, e arranxa daqui, arranxa de lá, entonces, pues, bueno, pues, ten moito mérito. Mas se outra cosa non se fan, pois se é por min... Pois tomamos, quedamos nun bar ou así, pero non no mellor dos casos. Bueno, a ver, pediume que falara de... A mí non me gusta falar de non é falsa modestia, nada así, pero non me gusta falar das miñas cousas, porque a xente ten outras cousas que facer que pensar no que eu digo. Pero pediume que falara do tema do libro. Entón, me gusta, máis que falar, quero abrir un debate, que é o que me gusta a min, xa que presento unha cousa que se poda debatir sobre ela. Porque é o que máis me enche, é dicir, levar discusións, levar broncas, cosas por estilo, ela sabe ben a que me refiro. Así nos conocemos nós fai máis de 20 anos peleando na clase. Non? Entonces, como a mí me gusta moito ese tipo de debates, pues, vou plantear os temas que plantexo no libro, a ver que moitos os tocou Óscar antes, non? Pero a ver que vos parece. O primeiro punto quero tomar é a cuestión da escala. Escala. Por que escribo este libro? Primeiro porque me pediron, porque escribí unha vez na prensa, escribí un artículo, non sei por qué, así saliume así defender os estados pequenos. O editor de A Través, o editor de A Través, gustoulles e me pediron, por favor, que fixera un libro. E tanto insistiron que o fixen, non que fixen o libro. Entón, aí quedou. Entón, porque o que me interesa... Buenos días, profesor Meseguer. Encantado de verlo de nuevo. E por qué? Porque é cuestión da escala. Que unha economía sempre estamos co diñeiro, non sei que, la banca, tal, bueno, e a economía ten máis cousas que eso. E, bueno, e a cuestión de la escala, por exemplo, nunca se discute. Se parece que xa rendimientos crecientes a escala, moi bien. Vamos a discutir un pouco desto, si es así, porque si leen uno, por exemplo, a Borsodi, un economista agrario de principios del siglo XX, sempre, da Ugly Civilization, por exemplo, outro tipo de libros, dicen, no, mira, a escala está moi bien, pero hai deseconomías de escala tamén, e hai un punto en que los beneficios de la escala se ven contrapesados, por exemplo, por os costes de distribución. É dicir, se hai a escala é moi eficaz a efectos de produción, se produce máis barato, pero moi ineficaz a efectos de distribución. Por eso non hai unha panadería solo en Madrid que produzca pan barato para toda España. No, porque, claro, moi ben, el pan saldría baratísimo, pero hai que ir a buscarlo, hai que transportarlo e al final non compensa. Al final compensa tener unha panadería al lado de casa. Esa é a cuestión da escala. Entonces, é dicir, e isto da escala que critica Borsodi se pode aplicar aos estados ou non? Dicir, hai ventaxas de escala na integración política ou non? Ese é un debate que a mí personalmente me fascina, un debate teórico, tampouco ten maior relevancia na vida cotidiana, pero son debates teóricos que temos así os austriacos, así que nos gusta barrenar destas cousas, discutir destas cousas, bueno, pues vamos a discutir desto e aplicalo aos temas de... Empecé a estudiar isto, recobrei os vellos autores, a Leopold Kohr, Moito lle gustaba os austriacos vellos, e David Gordon lle encantaba. E agora, claro, Leopold Kohr nadie o conoce. The Breakdown of Nations, o sea, está traducido fai pouco ao español, é algo así como la explosión de las naciones ou la rotura de las naciones, explicando la ventaja de la pequeña escala. E su discípulo, Schumacher, Fritz Schumacher, é dicir, el pequeño es hermoso. Eso será máis conocido, pero se encontra a veces en librerías de vello, pues a 1 euro, 2 euros, se topades, comprades, porque eso que foi popularizado. A Leopold Kohr non tanto, pero isto sí. Leopold Kohr tamén ten un libro que se chama The Breakdown of Britain, recordando a tese dos vellos Little Englanders, los pequeños ingleses, que querían unha Inglaterra sola, como Chesterton, por exemplo, querían Inglaterra sola, sola, sin Gales, sin Irlanda e sin Escocia, e sin imperio, sobre todo sin imperio. E esa xente bebía de aí, tal. E entón ten un libro que se chama Breakdown of Britain, querían volver a Inglaterra fragmentada. Entón, esta xente como non se conoce e tal, porque os austriacos antigos gustaba moito del. E porque ahora se non, volvín a repasar así as cousas, vin algún libro, vin o que citaba antes Óscar de como le chaman esta xente toda de Jones, Eric Jones, el milagro europeo, pois ten outro libro que se chama Crecimiento recurrente, eso non me gustou tanto, pero bueno, pero vai na mesma liña. Eric Jones, John Baechler, que é un politólogo que nadie conoce, ou casi totalmente esquecido, e ten uns libros preciosos, ten este de, traducidos ao español, ten dous, Los orígenes del capitalismo, e ten outro que se chama Los fenómenos revolucionarios. Os dous son fantásticos, a mí me gustan moitísimo. De feito, se estudio tamén a revolución, é por Baechler, que me influiu moitísimo. Pero despois tamén, claro, Joel Mokyr, unha cultura, está traducida unha cultura, ten varios papers tamén incitando isto, de la fragmentación política, se debe ao don Rubén Zorrilla, que tampouco é moi conocido, que tamén ten un libro parecido deste tipo de cosas, de que el éxito europeo é estar, non haber estado unido nunca. Nunca. Ahora levamos 30 anos de máis ou menos unión, así nos vai. Porque nunca. Dicen que o Imperio Romano, perdón, non era un imperio europeo, era un imperio en parte de Europa, parte de África e parte de Asia. Boa parte de Europa non estaba, nunca estuvo unida. E iso é el éxito. Entón va explicando como nos tempos vellos que decía Óscar que había 1000 unidades políticas en Europa. Na Edad Media, sabedes que me gusta a Edad Media cuanto más alta mejor, no cuanto más baja. Cuanto más alta sea la más así, más me gusta a mí la Edad Media. Entonces, es una Edad Media, pues, que tiene muy mala prensa, y yo entiendo por qué, pero tiene muy mala prensa, pero muchas das instituciones que tenemos hoxe crearon esa alta Edad Media, en esa etapa de anarquía. Mira, mira que hasta un punto. En Galicia hubo reyes suevos, ¿no? Pero es que hay varios que no se conocen. Hay como, ves la lista, y ves que hay unos años que no se saben. No se sabía quién era el rey, no tenía nadie que le escribiera el nombre. De los godos sabemos por Jordanes y por poco más. Es decir, o sea, que tan poco estado debía haber que ni siquiera había un escriba que contara allí quién estaban las cosas, porque faltan años allí. Y puedes comprobarlo, ¿no? Entonces digo, pero muchas instituciones vienen de ahí. La forma de propiedad, incluso por la forma religiosa, incluso en Galicia, por ejemplo, las parroquias, la forma que tenemos de organizarnos viene de esa época. O sea, no es una etapa vacía y, de hecho, tan vacía no pudo estar que llegamos hasta aquí. No hubo un lapso que la gente desapareciera, ¿no? Sino que quedou máis ou menos así, viviu, supoño que florecería, e chegaría a unha edad necesaria para procrear e criar os fillos, o sea que tampouco sería tanto tempo, non? Entón digo, esa alta edad media, unidades políticas florecían, había miles, algunhas quedan, como cando era pequeno decía, el condado de Sobrarbe e Ribagorza, non sei se algún estudio isto. Na Edad Media había reinos ali, estudiamos nos tempos antigos, esas cosas sabíamos. Claro, eran pequenos reinos que había nos Pirineos, dos cual Andorra é un reino que queda. Por cierto, Andorra é máis antigua que España, bastante máis, e como igual que Mónaco é máis antigo que outro, en moitos reinos destos pequenos, San Marino é máis antigo que Italia, é dicir, que non son cousas que nazcan despois para favorecer, sino que cosas que quedaron, porque ou se esqueceron delas, porque estaban nunha montaña, ou eran malas de gobernar, ou que fora así, pero e sobreviviron aí estes. Tamén a xente ali sobrevive, come, hai cerveza nos bares, hai, no? Hai electricidade e hai wifi. O sea, que tan mal non lles vai. Non? Entonces, ¿qué pasa con estas cosas? ¿Pueden funcionar países a escala pequeña? ¿Sería deseable eso? Esa es la tesis del libro. Es decir, que si se puede discutir a la pequeña escala o no. Y Pero esto no es tampoco. Mises, por ejemplo, lo apuntó muy bien en Liberalismo. A ver, Mises, creo que moitos economistas se quedan coa obra económica de Mises. E todos os austriacos, por lo menos os austriacos deste século, escribían de economía e escribían de política. Mises escribía Acción Humana, A teoría del dinero y el crédito, escribe así estos libros tan buenos de economía, pero tamén escribe, ten obra política. E se normalmente rara vez a veo citada nos debates, Liberalismo, por exemplo, Nación, Estado e Economía, ¿no? O Gobierno omnipotente. Eso non rara vez os veo citados. Só se citan, digamos, as partes máis económicas e para discutir delas. Entón, para mí, por lo menos na obra política, se mostra moi claro ao respecto. Bueno, que sí que defende la secesión, total, en Liberalismo hasta a sombra. Y no se llega al individuo, dice él, por razones técnicas que no explica cuál, pero defiende que non hai unha escala necesaria para el Estado, porque hai unha escala necesaria, porque no mundo conviven estados desde 10.000 habitantes, e creo que ahora, si Dios quere, se van secesionar San Kitts e Nevis, están no camiño, que xa teñen 20.000 habitantes, van quedar en dúas islas de 10.000 cada unha. Se queren secesionar, que se parece demasiado grande o Estado. Non? Pero no Estado, na ONU, temos países con 10.000 habitantes, 15.000 habitantes, e estados con 1.000, creo que máis grande ahora é a India, desde o ano pasado, 1.500, 1.600 millóns, e China por aí anda. Vale? A pregunta é, un habitante dun microestado, poñamos algún estado europeo, San Marino, Andorra, Liechtenstein, ten algo que lle falte por non estar nunha unidade grande? Porque non penso nos estados, obviamente, claro, Xi Jinping manda máis que el cónsul de Andorra. Manda bastante máis, vale? Pero Xi Jinping sí, pero el paisano, os que vin eu esta semana que estuve ali, os paisanos dali, que está ali nun bar tomando unha cerveza, que me invitaron ali unha cerveza. Había cerveza de todas as marcas, e había whisky, e había comida de todo tipo. Digo, este paisano, que le falta que tenga el chino? Que le falta el personal, si o cónsul xa sei que manda máis el Xi Jinping que el cónsul. Xa sei que o gran duque de Liechtenstein. Xa sei que manda máis, e lo llaman a los foros, e el G7, e los G20, e estas cosas que G todas. Pero o paisano, que a mí que me importa a xente, non me importa o poder político, que lle falta? Que non ten. Igual o wifi máis lento, non, o wifi andaba ali ben, o sea, non era como era. O sea, que lle falta ali? Entón, digo, non lle falta de nada al paisano. Ten de todo e produce o que produzca, despois compra e vende en outros países o que necesite. Además, e esta lógica que apunta a Mises. Un estado pequeno pode ser proteccionista? No. Porque, primeiro, porque non hai moitos deles, e isto séntese, teñen industrias, pero claro, unha industria que non poden consumir eles. Por exemplo, os países Suiza ou Liechtenstein teñen industrias de alta tecnoloxía en cuestións médicas, por exemplo, de dentistas e cousas destas, tecnoloxía moi sofisticada. A xente pensa que viven solo dos bancos, non viven solo dos bancos. Pero claro, se eu fabrico máquinas para dentistas, en Liechtenstein que habrá 50, 60 dentistas. Non van a fabricar solo para eles, teñen que vender a todo el mundo, e de feito, moitas máquinas de dentistas do mundo son en feito, multinacionais. Son feitas en Liechtenstein ou en Suiza ou en un país destes pequenos. Pero claro, se queren vender teñen que abrir, pero eles saben que non teñen unha agricultura diversa, poden ter agricultura unhas patatas, unhas cebolas, o que sea así para cultivar eles, pero a maior parte dos insumos, aceites, comidas, tal, non o poden criar ali, entón teñen que comprar del mundo. A ropa non a poden fabricar ali, todos os aparatos que teñen non os poden fabricar ali, entón teñen que comprar e vender a todo el mundo, e para comprar e vender a todo el mundo teñen que ter unha moneda sana, ou usar monedas sanas, porque senón non te la quieren fuera, que é o que pasaba. Cando fala das taifas, por exemplo, sempre digo, no, es que en taifas que había 60, en os tempos das taifas, tenían a mellor moneda do mundo da época, el famoso dinar del rei Lobo. Por qué? Porque el rei Lobo, da taifa de Murcia, sabía que se quería que comprar os produtos e vender, que además eran potencias comerciales, eso non tampouco se dice. E creo que sempre digo que se España é tan bonita no sur é porque tenía moitas cidades así como focos de cultura. Moitas pequenas ciudades que eran focos de cultura. Aí está a novela de las taifas, El puente de Alcántara, de Franz Baer, parece que se llama así, que es unha novela de las taifas, del rey Al-Mutamid. Era un rey así poeta e así, pero en la taifa de Sevilla, que era, claro, pues, cosa, a mí non me las contaron. E que prosperaba e funcionaba e además tiña moneda, etc. Entonces, un país pequeño ten que ter unha moneda sana, ten que abrirse al comercio. Pode ser moi intervencionista? Puede serlo, é dicir, puede haber unha tiranía, puede haberla perfectamente. O sea, no, é dicir, a naturaleza humana non cambia porque estás nun sitio grande ou pequeno, eso tampouco é ninguna panacea, ni es el paraíso en la tierra, tampouco seamos así. Pero claro, Un país moi pequeno pode ter unha tiranía, pois pode tela, pero é máis fácil escapar dela sin cambiar moito de vida. Sempre conto a vida de Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci vivía no 400, outra gran época da historia. E cando un rei o perseguía ou tal, pois andaba a 5 km e estaba en outro reino. E non cambiaba moito de vida, nin de hábitos alimentarios, nin de idioma, nin de nada. Cambiaba solo de sitio, punto. Entonces, esa é a idea. Porque o Estado pequeno, os gobernantes poden ter as ideas que queren, pero non poden aplicar ideas deste estilo intervencionistas. O sea, é como algo estrutural. Por exemplo, España pode ser liberal ou pode ser socialista, vale, pero é unha decisión que toman eles. Pero es que un reino, un pequeno principado, non pode ser intervencionista, non pode, ainda que, aunque quixera, non ten forma. Porque sabe que ao final, vale, moi bien, son lo que quiera, pero al final dependo de outras cosas, tengo que comerciar, tengo que abrir, tengo que tal, la gente se me puede marchar si os impuestos son moi altos, se me marcha, pero a la Seu d'Urgell, que está a 1 quilómetro de Andorra. Entonces, así que non é tan fácil controlar. Entonces, eso é estrutural. E despois outro tema que quería tocar, que antes apuntou Óscar, é a cuestión das constelacións de estados. Porque eso non, porque antes decía, no, é que eso parece que unha pregunta vosa foi ao respecto, que si pode haber si digamos que el estado pequeño é como alguén que parasita ou se beneficia del estado grande, non? Que se beneficia, bueno, que cada estado grande ten seu paraíso fiscal, eso é certo. España ten Andorra e ten Gibraltar, que decir que Francia ten Mónaco, os americanos, Inglaterra ten as Illa de Man, etc. Así que Estados Unidos ten as illas Caimán, o sea, hai un montón de sitios que ten, entonces, claro, se parasitan e viven del tráfico de dinero. Sí, pero es que isto se obvia, por exemplo, coa idea das constelacións de estados. Constelacións de estados son as épocas na historia nas que existiron moitos pequenos estados nun territorio relativamente homoxéneo culturalmente e que construíron. E se explican varias. A principal son as polis gregas. Polis gregas que crees duraron un século e medio, unha cousa así, non? Así como tales. Sí, duraron un século e medio, unha cousa así. Eran tamén como un cento, máis ou menos 100, e operaban no espacio da actual Grecia, un pouco ampliada, pero e con as illas que tiñan por aí, etc., e con colonias que tiñan en Turquía, en Siracusa, pero eran un sitio relativamente pequeno, pero eran 100, e competían entre eles. Bueno, e cuáles son os resultados? Pois aí o tedes, mira, cando os que estudian filosofía, hasta en política, temos que estudar Platón, Aristóteles, non sei que, Anaxágoras, Empédocles, non sei que, non sei cuánto, temos un montón de filósofos, Pitágoras, non sei que, temos un montón de xente aí para estudiar, e Sófocles, e el otro, e tal, Aristófanes con sus tragedias, temos un montón de cosas para estudiar, literatura, incluso avances na matemática, moitas cousas, nas filosofía, con escuelas de pensamento que duran hasta hoxe, incluso o idioma deles hasta hoxe se estudia. Malamente, pero sei que na nosa universidade e en todas as universidades hai algún tipo de estudios clásicos e hai estudian el grego, latín, bueno, pero todo. E iso 150 anos nas polis. E os persas non foron capaces, que eran grandes, pois o imperio persa era que quería acabar con todo aquilo e quería conquistar, e non pudo. E tendo polis traidoras, habendo polis traidoras que pactaron cos persas, non puderon con elas, foron derrotados por eso. Pero pregunto, daquele imperio persa, que me sabe decir algún filósofo, algún matemático, algo, algunha obra de teatro, algo que deixaran aquel tan imperio tan grande? Porque hasta Anábasis fala dos mercenarios que iban ali a pelear polos persas. Creo que a Genofonte, non? Iban ali, iban aqueles, pero, claro, son un conto realizado por un historiador grego sobre o que fixeron os gregos en Persia, sí, pero non recordo eu. Igual hai, seguramente hai cousas, pero non, a mí non me chegaron, polo menos. Entón, as polis, en aqueles 150 anos, aquela competencia, funcionou perfectamente. E non só funcionou perfectamente, prosperou. Dous, por exemplo, as cidades-estado da Italia, son o segundo exemplo de cidades-estado, microestados, microunidades políticas que competían entre elas e crearon unha civilización. Crearon unha civilización, pois, todos os pintores, Cellini, el Giotto, toda esta xente así, todos estos filósofos políticos como Maquiavelo, hai un montón, el Dante, todos veñen dese entorno. E non só eran, sino que estaban divididas entre elas, güelfos, gibelinos, había de todo allí para discutir. Entonces digo, esa cultura de Italia medieval tal, non deu tamén unha gran prosperidade? Cuidado, aí nace o capitalismo, eh? Por menos nace a idea de capitalismo, que a contabilidade doble se empeza a aplicar en Pisa, se non me equivoco. Si non me equivoco. E como aqueles microestados, pues, construindo todo e peleando entre eles, discutindo entre eles e levando todo tipo de cousas. As taifas, outro exemplo, é dicir, o sea, esos son o que se chama incluso, aí xa non me atrevo a falar tanto, porque non son un experto, creo que os mayas tamén. Os mayas da Edade de Ouro, dos mayas é cando estaban fragmentados en moitas polis, cando creo que se uniron foi cando se estropeou todo. Entón, a pregunta é: por que teñen de particular esas polis? Porque poden subsistir, sin parasitar a nadie. Quer dicir, pudieron subsistir perfectamente, non só subsistiron, crearon. Entón, digo, a idea é, repito que non é algo para propoñer políticamente a día de hoxe, sino para discutir, porque estamos dicindo: "No, la Unión Europea, cuanto máis grandes mejor, vamos a meter a Ucrania, vamos a meter a Georgia, vamos a meter a Moldavia, vamos a meter a todo o que haya por ali, a Kazajistán, si fai falta". Cuidado, que parte del debe ser de Europa. O corazón de Europa está en Ucrania, non está aquí. El centro geográfico chega hasta los Urales, se non me equivoco. Es decir, que moita zona daquelas el podía hasta meterse dentro como europea. Dice: "Vale, pues metemos todo o mundo, e somos grandísimos, seremos tan buenos como China". No, é que o problema é que ese é o noso futuro. Ese é o noso futuro. Que China tamén, China, que me gustan estas cousas, China, a etapa dorada dela foi na etapa dos reinos combatientes. Cando prosperou todo aquilo foi cando China, a historia de China é unha etapa de unión, fragmentación, unión, fragmentación, o sea, es que está dividida, estaba dividida en moitos reinos, todos que estudiamos destos sabios chinos, é da etapa dos reinos combatientes. Cando se unifica, viene la quema de los libros, ¿no? A famosa quema de los libros, e ven el papel moneda, gran avance. Por cierto, creo que Sebillotte, no libro del ABC de la inflación, que cuenta esto, dice que no, a xente resistiuse moitísimo al papel moneda, pero claro, non tiñas a donde escapar. Non era como la taifa, que si non te quiere la moneda de oro no te la aceptan. Allí tiñes que aceptar como mandaba el emperador el dinero de papel, gran avance de la historia. Non? Pues ese tipo de cosas veñen da unificación, claro, unificado como está, así, foi presa dos veciños e acabaron con él. Decir, esa é a cuestión. Que é o que queremos? Dicir, porque este texto originariamente, xa acabo para entrar coas preguntas, vén do debate da Unión Europea. Eu, como saben, son moi crítico do consenso. Que todo, en España, por desgracia, todo se fai por consenso. Entramos en la Unión Europea, todos estamos de acuerdo en la Unión Europea. Entramos en el euro, todos estamos a favor del euro. En todo, bueno, cuidado, puede haber razones. Non estou dicindo que sea unha estupidez, así a priori. Pero non hubo un mismo debate. Ni siquiera sobre a Unión Europea non hubo referéndum. O sea, ni se debatiu. O sea, e digo, vamos a debatir isto, vamos a debatir este tipo de cousas, porque digo, por lo menos que quede así para discusión, porque claro, que ventaxas ten a Unión Europea? Cuidado, cando falo da Unión Europea, falo da Unión Europea, non do mercado común europeo, que é moi distinto. O mercado común europeo sí que truxo éxito. O mercado común europeo son unha serie de países de Europa que abren as fronteiras e chegan unha serie de acordos de libre circulación. Eso sí, pero en Europea cando tú creas unha superestructura por encima, superestructura que cada vez se parece máis aos Estados Unidos na súa orixe, incluída a mutualización da deuda. Mas cada vez máis, cada vez máis. Estados Unidos tamén empezou con unha especie de confederación de moitas colonias que tiñan unha especie de casa en Washington, porque dicen que din algún historiador que el goberno federal americano era unha especie de casa que había en Washington, en Congreso allí, que tal, unha cosa así, pero era un edificio moi pequeno, que eso era el gobierno. E esa cosa pequeña, rápidamente co tempo, entre Hamilton e toda esta xente, empezaron: "No, la deuda non las paguéis vosotros, pagamos nosotros. La paga la federación, no os preocupéis". Y así lentamente foi nos apartando del crédito, los dejó dependientes de ellos, etc. Totalmente igual o que fai a Unión Europea. No, vamos a deuda europea, eurobonos. Pa ir construyendo esa cosita que era una casa, que era una cosa que en principio estaba ben, que se va controlando e va elaborando políticas para toda a Unión, para todos ao mesmo tempo, euros, todas as cosas, e ao final acaba sendo un desastre, porque a pregunta é: cuál é o logro da Unión Europea en 30 anos? Non del mercado común, porque a xente tamén son moi astutos, se apropian del mercado común. La Unión Europea, a lo mejor los tuvo, logro pinta moito en el mundo, yo los veo aí indo de vasallos asunto de Trump, o sea, veo. Veo que incluso Inglaterra, co mal que vai, igual estou falando de memoria, igual aí non me fagan moito caso, pero lembro ver unha estadística fai pouco, de Inglaterra desde que marchou, medrou máis que a Unión Europea de promedio. Índolle mal ao Reino Unido, que lle vai mal, pero tampouco lle vai moito mellor aos outros, eh? Están unidos como están. Entón digo, esta é a cuestión que quería debatir, discutir un pouco de escala, si os estados pequenos teñen ventaxas ou non, si se poden defender ou non, si a economía é máis sana ou non, etc. Este é o gran debate que me gustaría manter. Por eso é o que plantexo nese pequeno libro que tedes aí. Veña, agora discutido vos, non? Pois moitas grazas, profesor, por a conferencia, moi interesante como sempre. Eu quería preguntarlle porque no libro nos fala sobre o caso da secesión, no caso de Galicia en concreto. Eu quería preguntarche como sería este proceso, non? Porque mencionas un pouco eso, que primeiro habería que salir España da Unión Europea, logo, teóricamente, poderían independizarse pois tanto Cataluña como País Vasco. A ver, a miña tese que plantexo é: a independencia normalmente non ven de procesos de secesión tipo catalán, sino que a independencia te cae nas mans sin pedila moitas veces, te cae. E estou pensando, por exemplo, Macedonia, aí os ter estado tal, o Montenegro fixo un referendo, pero Macedonia te caiu nas mans. Por exemplo, Bielorrusia te caiu nas mans a independencia, non contabas con ela. Son procesos de descomposición, boa parte dos estados actuales son simplemente se descompón o imperio, que sea así, te cae na man, e cae na man sempre de unidades administrativas previas. O sea, que normalmente para a división de novos estados se usan algún tipo de unidade administrativa previa. Entón, digo, si España hipotéticamente se descompón, se descomporía en comunidades autónomas, sería normal. Entón, a que serían, habría Asturias, habría Castela, habría Madrid, habría Galicia, etc. Non solo Cataluña e o País Vasco, sino que se romperían, e despois si queren volver a unir ou non, xa é outra cuestión. Porque outra cosa que discuto, iso, un tema tamén para discusión, é: unha cosa é a nación, outra cosa é o Estado. Moitas veces significa. E pode haber unha nación cultural dividida, en fragmentada en varios estados. Es máis, afirmo tamén que pode ser discutido: cuanto máis dividida esta nación, máis prospera culturalmente. Me explicarei. Estou pensando na Alemania ou na Italia, na Alemania antes da unificación, que de mediados do século XIX. Estaba dividida en como 40 estados, non sei exactamente cuántos, pero sobre 40 estados pequenos. Goethe, o poeta e escritor, foi ministro de Interior dun deles, de Weimar, foi ministro de Interior de Weimar, tiña la horrorosa fuerza de 100 soldados a sus órdenes. Non? Claro, eran moitos estados pequenos, pero aquelo non prosperaba, aquelo non tiña unha cultura espectacular. Pero non só a nivel de literatura, de música, de cosas por estilo, todas aquelas cortes que tiñan aqueles reis e príncipes de Brandenburgo e cosas así, todos tiñan as súas orquestras, e xa facían así un montón de... O sea, unha edad de oro cultural, económica, e despois se unificaron en boa medida por culpa de Prusia, bueno, eso xa é debatible, pero se unificaron, vale? Que pasaba con aqueles estados pequenos? A cultura alemana non florecía. Quer dizer, Goethe era menos alemán que un alemán de hoxe. Era igual de alemán que un alemán de hoxe, só que non había un estado alemán, simplemente era alemán de cultura, escribía en alemán, publicaba versos en alemán e glorificou a cultura alemana hasta el punto que a día de hoxe se lee. Pero non fai falta ter un estado para cada, digamos, cultura. É dicir, unha nación, por exemplo, Andorra é tan catalana como o sitio que hai al lado. Pero non ten por que estar países cataláns todos xuntos. É dicir, que simplemente é así. E os países hispanos poden ter en autonomías ou no que sea, varias, como foi na Edad Media. E florecer. E máis sempre digo, cando comparo, por exemplo, o Brasil, en Brasil triunfou o principio de unificación. Na América Hispana triunfou o principio de fragmentación. Pero creo que a cultura hispana é moito máis vibrante que a brasileira precisamente porque está fragmentada. Porque non hai un Estado solo, sino que discuten entre eles, sempre hai refugios, porque se un goberno é moi represor, te vas ao de al lado e tal. Depois que teñen así como pequenos centros culturales, unha das cosas que non me chamou a atención, cando leín a Schumacher, dice: que sería de Copenhague si chegara a unificarse porque Alemania, en Dinamarca querían metela tamén en Alemania. Que sería de Copenhague a día de hoxe? Nada, unha provincia, cidade de provincias. Sin ser o foco cultural que pode ser hoxe. Entón, decir, por que tiene que estar unida unha nación políticamente? Iso é unha cosa que pode tener motivos, non quero discutir e que si es ventaja ou non. Entonces, o que digo que no caso hipotético, que non, repito que isto non é un programa político, ni moito menos, no caso hipotético de que hubiera unha ruptura en implosión da Unión Europea e se hubiera unha implosión de España, perfectamente podía estar dividida en varios reinos. Eso trato de decir. Vale. Bueno, por último, que seguro que moita xente quere facer preguntas, quería preguntarlle polo modelo de cidades-estado italianas que o mencionaste na conferencia, se podería haberse aplicado en España, no? Que creo que dixeras algunha vez que hubo un debate sobre este tema, no?, en Castela, sobre copiar ese modelo e por que non se imitou, xa que parecía que podería funcionar mellor que o que temos. Eu leín unha tese doctoral que dirixín esa tese. Falta información, e o autor da tese dixo que non había, que iba aos arquivos e que non atopaba material. Non sei por qué, como se estuveran expurgados ou algo así. Pero o que di el, e teño comprobado, é que, a ver, no tempo das comunidades hubo intentos de crear. Pensemos que naquel momento estaba en debate, eso explica moi ben un señor que se chama Spruit, naquel momento, no século XV e XVI, estaba en debate cual iba a ser a forma política triunfante. E había, por un lado, que defendían un modelo de nación-estado compacto, como que temos ahora, e en cambio había outros que defendían modelos tipo ciudad-estado, que tamén eran frecuentes na Europa da época. Ni tanto en Italia como en Alemania, había outra figura que eran as ligas, non, a Liga Hanseática, etc., eran ciudades que tiñan acordos entre elas, pero cuidado, sin continuidade territorial, o sea, non, simplemente tiñan acordos entre elas, vale? Naquel momento estaba en disputa, é o que dice Spruit, ese tipo de modelo. E o que leín é que en Castela tamén hubo ese debate. Por que non imitaron o modelo italiano en Castela de aproveitando as grandes comunidades? Porque se produce unha especie de luita con Carlos V, porque claro, Carlos V trouxe unha banda de bandidos a saquear España. Eso é que calquera historiador che dice. Hai un señor recentemente difunto, Antonio Miguel Bernal, que é un historiador económico que morreu fai pouco. España, proyecto inacabado, e explica, bueno, como era que el emperador Carlos V, que tanto estudiamos los libros, como viña aquela banda todo de flamencos, dicho: "Esta é la nuestra, un reino para nosotros solos". E claro, e trouxeron aquel Adriano Dutré, que o puso de cardenal, se non me equivoco, estou falando de memoria, igual digo moita barbaridade, igual. Pero sei que trouxe unha tropa de xente aquí, aquel Gatinar, aquela xente toda así, e les deu cargos e empezaron a tal. Entón, hubo unha revuelta, por certo, revuelta fiscal, eh? Aquí de Santiago, se non recordo mal, correron a pedradas al emperador del mundo. E mandaron a probar as cortes a Coruña. As casas reais veñen de aí ese nome, de cando estuvo o emperador aquí alosado. E como cara cortes en Compostela aquí non llas deixaran facer, tuven que ir a Coruña a facer as cortes. Para comprar el título de emperador. O sea, para eso era el título, porque quería el señor Carlos quería comprar, porque aquello se compraba. Se compraba el título de emperador sobornando a los príncipes electores. Era como se facía. Bueno, pois hubo un debate sobre si importar el modelo de ciudad-estado de Italia a Castilla, pues crear ciudades castellanas, pero, por ejemplo, la ciudad-estado de Palencia, la ciudad-estado de Valladolid, creadas al modelo italiano, e creo que ese debate lo hubo, obviamente perderon os comuneros e perderon toda esta cosa, e os que defendían esta cosa, porque aquel libro de Alonso de Castrillo, que tamén era así medio, lo citan así a veces como antecesor tamén destas teorías del Estado que nos gustan a nosotros, e así, ¿no? Pues creo que tenían algo de este tipo de cosas, que pasa que dice el que non topou moitas fontes, pois non me atrevo a pronunciarme moi en serio desto, porque igual estou dicindo unha barbaridade. Pero creo, non me extrañaría, xa, no, igual é unha hipótesis errada, igual, repito que non me meto en temas que non sei, pero non sería descabellado, no sentido que era un modelo bastante extendido na época, e que se veía próspero, que se veía así. Entonces, pero repito, igual que Italia, la cultura italiana floreció mucho con aquellas ciudades, la cultura española non tendría florecido mucho con aquel tipo de cosas. Porque España se une de verdad con los decretos de Nueva Planta. Yo creo que es España unida, porque antes eran reinos distintos. ¿Cuáles son los logros desde entonces? No, es por curiosidad. Debía haberlos. No sé si. Bueno, pues ahora preguntas. A ver, esto é historia ficción, eh? Esto son ensayos, o sea, non estou facendo ningún proxecto político ni nada así polo estilo, simplemente son debates, como moitas cosas que propoñemos os austriacos non están no debate político, simplemente un debate. Porque tamén temos que debatir de cousas teóricas de vez en cuando. Non só do día a día. Perdón. Muy bien. A ver, primero agradecerle de verdad, por despertar en nosotros, sobre todo hablo a título personal, sobre el interés sobre estas ideas, ¿vale? Yo no soy de acá, yo soy de Venezuela, sin embargo, me ha interesado mucho desde que llegué a España todo este tipo de debates. En vista de eso, estoy buscando los argumentos para poder defender este tipo de ideas y poder difundirlas. Me he encontrado con una información o hay gente que defiende la hispanidad. ¿Él? Defiende la hispanidad. Sí. Hay un autor, se llama Marcelo Gullo, ¿vale? Que voy a citar alguna frase, dice que es defensor de la hispanidad, que atacar a España es atacar al catolicismo, que el sistema internacional está construido por el mundo anglosajón y obviamente esto parte del utilitarismo. Entonces buscamos es estados que cada vez tengan más poder y por lo tanto estos estados pueden imponerlo a los más pequeños. Entonces la idea es que se busca que España, en vez de ver más hacia Europa, vea más hacia Hispania. No son palabras de otra persona, no recuerdo ahorita, pero en vez de ser perdón, la cola de Europa, ser la cabeza de Hispanoamérica. Entonces quisiera saber, y aunque ya lo tocó, cuál es su idea, cuál es su opinión al respecto, porque él mismo incluso dice que las ideas nacionalistas en España son financiadas por el nacionalismo gallego, catalán, vasco, son financiadas por agentes internacionales, por ejemplo, como la CIA, incluso desde la dictadura de Franco, cuando permitió el convenio de Eisenhower, no sé si lo estoy pronunciando bien. Y todo este tipo, por ejemplo, habla también de la muerte de Carrero Blanco, que es producto de los intereses de las grandes potencias en que España no desarrollara en ese momento su armamento nuclear y obviamente debilitarlo un poco más o debilitarlo mucho más. Y entonces me gustaría que su opinión al respecto y saber, para yo tener argumentos, cómo defender más estas ideas. Pero mi opinión a este tema no vale nada porque non soy especialista. Es decir, para el señor Gullo lo leí y me resulta muy interesante. Pero le doy la razón al señor Gullo, la hispanidad es muy importante, pero la hispanidad, si está vibrante, es porque está fragmentada, no porque está unida. Es más, si estuviera más fragmentada aún, yo creo que estaría más vibrante aún. Esa es mi idea, ¿no? Pero no niego la hispanidad, y precisamente es lo que estoy diciendo, puede haber una cultura hispana fragmentada en muchas unidades políticas. Una cosa no quita la otra. Supongo que tan hispano será un uruguayo, por ejemplo, como un señor de Panamá. Son hispanos, pero están en estados pequeños y, por cierto, más ricos que los vecinos, ¿eh?, que son más grandes. Eso es la. No sé si iría mejor a Panamá dentro de Colombia o fuera. ¿No? Eso es un debate, podríamos tenerlo también, ¿no? Pues un debate que se puede tener. Después, claro, podemos. La fragmentación. Es que España. A ver, ¿quién? Claro, es un tema muy polémico. Yo sé que España conquista aquello y no es un debate también muy profundo, si tenía derecho a hacerlo o no, vale. Pero desde luego quien conquista aquello no es España, es Castilla. Los catalanes y el Reino de Aragón están excluidos del comercio hasta el siglo XVIII. Es decir, no, de hecho, quien conquista el mundo es una Europa fragmentada, y es más, una Iberia fragmentada. Porque el reino de Cataluña iba para el este, tenía ducados en Neopatria, tenía ducados en Atenas, no sé si llegaron a intentar conquistar Albania, ¿no? Y en cambio Castilla viró para América. Y Portugal, que era bueno, un micro, hoy día sería un microestado, daquella era un estado, non debe llegar al millón de habitantes en aquellos tiempos. Pues va al Brasil y va a África y monta colonias en la India, incluso en China, ¿no? Entonces, es decir, que es quien hace esta cosa, que es la Francia, son los estados divididos de Europa los que hacen, digamos, conquistan, digamos, otras tierras. Cuidado que yo no defiendo la conquista, ¿eh? O sea, no defiendo la, ya está hecha, ahora no la puedes volver para atrás, ¿vale? Pero digo, no soy muy partidario yo de esas, tampoco soy crítico, no soy de la leyenda negra ni tal, que los españoles. Lo que pasa es que Galicia, esas cosas, eso no sé si tal, pero no, aún estando allí no eran exactamente igual que Castilla. Bien, en el siglo XIX los funcionarios que venían aquí en muchos sitios tenían que ir con traductor, porque aquí no los entendían. Mi abuelo no sabía hablar español, mis abuelos no sabían hablar español. No es ningún logro, pero no lo sabían, simplemente no es que fueran ellos así independientes, o sea, simplemente no lo sabían y conozco a mucha gente que es así, que entonces, no es exactamente que te vengan los otros. Además, yo siempre digo que España está ahora más unida que nunca. Con toda esta cosa que dice que hay separatismo, está más unida que jamás estuvo, a efectos reales. Por eso digo que antes uno viajaba por España, en otros tiempos, las diferencias eran muy grandes de todo, pero no solo de idioma, de costumbres, de alimentación, de forma de ordenación del espacio, incluso de cómo vivían, cómo se divertían, etc. Entonces, a día de hoy está bastante más homogeneizada en casi todos los aspectos. Todo el mundo habla español hoy, sabe hablarlo, todo el mundo viste muy parecido, las comidas se llevan de un sitio para otro, la red de penetración del territorio de carreteras hace que en unas horas estés en cualquier punto, está más unida que nunca, incluso en lo contrario. Pero la idea es, ¿sería bueno que hubiera más estados en España o no? Esa es la cuestión. ¿Y España sería más débil así o no? Esa es la cuestión. Porque es lo que trato de discutir, digo, que parece que porque está dividida va a ser más débil. Yo digo que aquellas ciudades, aquellas polis de Grecia estaban muy divididas, pero fueron capaces de hacer muchas cosas, cosas que estados más grandes no son capaces de hacer. Eso es la tesis que hay. Y el éxito de la hispanidad, y que va a tener mucho éxito, es precisamente porque no tiene un solo estado. Y creo que cometería un error si algún día se les diera por unificarse en un solo estado. El ejemplo está en Brasil. Brasil tiene una renta media por debajo de la media de los estados hispanos. O sea, no le valió de nada la unión. No trajo ningún progreso de escala. Moitas gracias por compartir con nos o teu tempo e coñecemento. Cuidado, atención, todo o que digo é debatible e estou planteando aquí tamén como un debate teórico, eh? Non, que me gustan estos debates, simplemente porque para estar un pouco apartado todo o día debatiendo lo que marca na agenda de los medios. Está claro que se nos convenceu durante moito tempo que a globalización, os estados, estos modelos, o modelo da Unión Europea era algo positivo para nós. Se non é positivo para os cidadáns, para o paisano, como decías ti, quen está detrás? É dicir, se os estados e os políticos rotan, é dicir, non son a Unión Europea non pertence a unha serie de burócratas fijos, non? Rotan e son elexidos ou non elexidos, pero vamos, hai un movimento. Quen está detrás deste movimento globalista? Quen está detrás desa Unión Europea que non para de? Quen se beneficia? Vamos a ver, se benefician básicamente as élites políticas que están interesadas en eso. Cuanto máis grande sea a Unión, aqueles. Por eso digo que comparemos con os Estados Unidos, cuando aparecen. Repito, os estados. Quer dicir, cando aparece Estados Unidos, os estados non se tiñan, se discute teóricamente se tiñan dereito de secesión ou de nulificación. Desde logo, dereito de nulificación tiñan, que é o equivalente casi a secesión. Nulificación quer dicir que unha lei que ven de arriba non temos por que acatala. O sea, temos dereito a rechazar ou rexeitar unha lei federal, simplemente, non temos por que acatala. Entón, é o equivalente, o máis parecido que hai a secesión, simplemente unha lei que non a queres aceptar, non? E como se foron aqueles poucos burócratas de Washington, se foron facendo co terreno, non? Con esta lógica, máis grandes mejor, e cosas polo estilo, pluribus unum, e cosas polo estilo, non? Ese tipo de cosas. Empezaron con esto, pero empezaron lentamente, hasta que despois da Guerra Civil pois foron capaces de facerse con todo o poder e eliminar, pero foron esas élites. E agora hai estas élites tamén, cuidado, coa complacencia das. A ver, eu estou vendo ahora que os nacionalistas cataláns, que supostamente son nacionalistas, supostamente, para mí non o son, están aplaudendo a mutualización da deuda, que lle quiten a deuda. E nacionalistas galegos tamén. Pero non pode ser. Os que non estudiaron nada, quer dizer, non estudiaron nada de que vai isto, porque estamos seguindo o mismo proceso que seguimos Estados Unidos. No, dice Europa: "Trae pa casa a deuda, home, que la pago yo". E en España a señora Montero dice: "Trae esa deuda pa aquí, home, que la pago yo, que soy moi generosa, que soy moi buena". Non se me explico, non? La mutualizo yo, non? Vale, pero que decir que quen queda con control do crédito, e iso dixo moi ben foi a única persona que yo oín decir, que é conselleira de Economía de Extremadura. Dixo: "Lo que quieren hacer esto es quitarnos el crédito a las autonomías, que no podamos salir nosotros a pedir prestado". Efectivamente, mira como acertou, efectivamente. O entendeu a primeira, é dicir, que non queren que podamos a pedir prestado non só, que non podamos, digamos, valernos por nós mismas, o que podamos, digamos, ter unha política fiscal sana. Sino que sempre dependamos de papá Madrid. Pero cuidado, ese mismo de papá Madrid está facéndose con papá Bruselas. Dice que papá Bruselas, no, eurobonus, eu para la COVID, no, para euro. Next Generation. Así creamos prosperidade industrial facendo papelitos, ou ni siquiera papelitos, apuntes electrónicos ou euros digitais, que é o último grito, non? Digo, que bien, que buena es Europa que nos paga la deuda. E iso, pa que credes que é? Creo que o proceso é o mismo. Quen é esa? Esas personas que están aí, Pero esa que son, rotan. Rotan, tamén rotan os políticos, porque es que rotan que van a ver von der Leyen despois de acabar aí vai acabar pidiendo por la calle ou le van a buscar outro puesto. Por eso digo que a veces hai que ler os vellos clásicos como os italianos, a Mosca, que é un autor que me encanta, cando escribe La clase política, ¿no? Que dice que mandas unha clase, e cuidado, la clase política dun Estado non son, a ver, por exemplo, unha persona que traballa para o Estado, un bombero, un policía, un celador dun hospital, unha enfermera, un profesor do instituto, traballan para o Estado, pero non son Estado, non son a clase política. A clase política, dice Mosca, que son 5 ou 6 mil personas, non máis. Pois esas mil personas estes aí en Bruselas, non é el que mande así. E cuidado, acaban el puesto, pero non acaban en el paro, nin el paro obrero, nin cosas polo estilo. Normalmente, pues, te fan embajador en la UNESCO, te fan embajador non sei que, sempre acabas en algún sitio, non? Te fan comisario de algo, te fan. A eso me refiro. E esas élites, cuidado, coa complacencia dos estados. Igual que vemos que a complacencia das autonomías es que le pague la deuda a Madrid. O Madrid no, que le pague la deuda el gobierno de Madrid. E, de feito, o goberno de Madrid fai ben en protestar. Esa élite política sería unha élite política equivalente, por exemplo, ao Partido Comunista Chino. Efectivamente. Non a todo o Partido Comunista Chino, pero sí. En Europa é máis etéreo, non. Pero hai unha élite de eurócratas que creo, por exemplo, creo que os europarlamentarios non pagan impostos. Eu sempre conozco algún e me dixo que compraron o coche alá porque non pagaba impostos. Non, quero dicir que é unha élite, presente non son moita xente. Son pouca xente, que pasa que son suficientemente hábiles para, digamos, para facerse co poder. Algúns lle plantan cara. E cando plantan cara, reaccionarios, fascistas, hai que non sei que, non sei cuánto. Bueno, a ver, están plantando cara, dicindo que é mellor así en Europa un mellor que haya 30 estados que haya un solo. Eu dende, no, dende a ignorancia, se me proxecto 10 anos atrás, eu pensaba que a Unión Europea, por exemplo, por falar dun específico, estaba potenciada ou a xente, o que a razón da creación da Unión Europea era para que o mercado, para expandir o mercado de consumidores, para que as multinacionais europeas tiveran un mercado interno que permitiera competir. Pero se non, entón, eso sería que esa Unión Europea está movida polos grandes capitais europeos. Pero se non é así, bueno, é o que me diste. A ver, como sempre din, a Unión Europea é isto. No, pero que é isto? Isto é o aceite en sobres, cosas polo estilo, que ahora queren prohibir dar azúcar. Expandir un mercado non se fai de forma positiva, sino de forma negativa. Ti expandes un mercado simplemente quitando túas fronteiras, quitando todos arancel ou quitando o imposto arancel, non, as tarifas, quitando. Non creando, quitando. De feito, Andorra, Liechtenstein, Mónaco comercian con todo o mundo. Non ni siquiera un mercado europeo. Os multinacionais teñen todo o mundo para elas. Non, ni siquiera a Europa, todo. Entón, por eso eu aplaudo o mercado común. Pero por que dicen que o mercado común e a Unión Europea é lo mismo? Aí está a falacia, non é lo mismo. Porque a Unión Europea sí que xa empeza a ter poder executivo, xa non é unha cousa que entre nós comerciamos, sino que hai unha superestructura, von der Leyen, toda esta xente que están aí, todos estes comisarios, esta xente así tanta, que toman lei, teñen leis executivas, por estou dicindo, isto é unha lei executiva, algún lobista se lle ocurriu, non sei por qué, es que tiña mellor unha fábrica de máquinas desto. ¿Cuáles, en su opinión, en una fragmentación estatal, cuál es el mínimo deseable, entendiendo que un extremo es el individuo y en el otro extremo es un macroestado, pues, mundial? ¿Cuál sería como lo deseable? A ver, deseable non hai, porque depende de cada sitio. Home, habrá, supongo, comunidades maiores, comunidades menores, non? Aristóteles falaba de 6.000 personas. Aristóteles, nos tempos del, un día, bueno, que sei, 20.000, 30.000 sería o mellor o mínimo, non sei, porque, repito, que aí non te falta de nada se podes compralo. De que non tengo yo para hacer mi tal, pues no pasa nada, pues non tengo yo para facer un aeroporto, porque creo que algún cantón suizo o aeroporto está en outro país. Quer dicir, non? Pois non temos aeroporto, pero moitos galegos non teñen aeroporto e van a Portugal. Ou van a outro sitio onde hai un aeroporto, non tens por que ter ti todo, porque esto tamén se ocurre en los servicios públicos, non? Cada comunidad tiene que tener todas sus cosas, pois non tens por que ter todas sus cosas, simplemente pues, puedes alquilar ou comprarlas al lado, si ti non tes uso suficiente. Entonces, non hai unidade mínima que poda ser, que digamos que sea adecuada, según o que queiras ter. Además, o que sí que estou de acordo é que cuanto máis grande eres, te metes en gastos de escala. Irlanda é un país marítimo, non? É unha isla. Tiene un portaaviones. Para que lo queremos? España, e para que lo quiere España? Non ves que hai un cambio de escala? Dicir, cuando tú eres moi grande ya quieres tener cosas, por exemplo, un concello normal non tiene un palacio de la ópera, pero unha ciudad grande lo primero que hacen es un palacio de la ópera ou un palacio, vale, pero el palacio de la ópera municipal. Porque se ve tan grande que ya tiene que tener, no, que lo pague la gente que le gusta la ópera. Y el ciudadano pues de Jaén o de Guadalajara quiere ir a la ópera, coge un tren o un coche y va a Madrid, ve la ópera y se vuelve. ¿Dónde está el problema? Porque tiene que tener uno en cada sitio, ¿no? Porque cuando te eres muy grande ya empiezas a querer tener portaaviones, fuerzas de proyección, quieres empezar a tener todo tipo de cosas de país grande. Y Irlanda, no sé si le va muy mal. No sé si le va muy mal. Creo que tiene más del doble de renta de España. Cuidado, en el año 80 tenía la misma renta que Galicia. Se lo sé yo porque lo llevo siguiendo toda la vida, de que soy niño. Porque los galleguistas viejos decían: "Levántate y anda como en Irlanda". Decían así, ¿no? Entonces el modelo del galleguismo era Irlanda, siempre fue Irlanda. Entonces yo llevo siguiendo a Irlanda toda a vida. E no ano 80 era incluso un pouco máis pobre que nós. Mira, non fai tanto tempo, eh? Eu estaba vivo eu, quero dicir que era un crío, pero xa era capaz de ler a prensa. Entonces, quero dicir, en 40 e tantos años, máis que nos duplican, non? E que fixeron ali? Se puxeron en gastos así de... No, pues abriron mercados, liberalizaron, e aquilo foi como un tiro. Pero non, se te fixan, non necesitan ter todas estas cousas que ten un Estado grande. Estado grande, Francia tiene que tener proyección, tiene que tener tropas en el norte en el Sahel, tiene que tener proyección. E Irlanda non ten proyección en ningún sitio e pasa algo por non tener proyección en ningún sitio. Non ves que la escala cambia también? Cuando es grande ya quiere, tu gobernante ya quiere que tener todo tipo de cosas. E o que decías antes de cando Carrero quiso bomba atómica, Carrero, claro, que España es una potencia, tiene que tener una bomba atómica también, como todas las potencias, porque non había cartos, non había diñeiro. No, pero se fuera por Carrero facían, eh? Pero vieron que costaba moito e non fixeron. Quería preguntarle si desde nuestras ideas deberíamos promover la independencia, y me explico, ¿no? Algunos de los que estamos aquí venimos de Canarias, y este tema de las pequeñas unidades políticas tiene mucho que ver con la insularidad que tenemos en las islas, ¿no? Pero en las Canarias el movimiento independentista canario es profundamente socialista. Entonces, mi sensación, si la independencia se produjera, mi intuición me dice que habría mucho daño, por lo menos en el corto plazo. Y entonces quería saber su opinión al respecto. Bien, a miña idea, e incluso conocín independentistas canarios que defenden a independencia de cada illa, de cada isla en concreto, ni siquiera de todas, ¿no? Mi tesis es, sí, el independentismo canario puede ser socialista, pero una isla canaria hipotética, pues no sería muy distinta de otras islas que hay en el mundo, ¿eh? En Caribe hay unas cuantas, así más pequeñas que cualquiera de las islas suyas, ¿no? ¿Cómo sobreviven esas islas? Pueden ser muy socialistas, pero al final tienen que comerciar, le llaman paraísos fiscales, pero al final son paraísos fiscales porque tienen que bajar los impuestos. O sea, para poder competir en el mundo, para poder comprar, vender, atraer empresas, atraer inversiones, tienen que ser así. Tú puedes ser todo lo socialista que quieres, pero que un sistema así no puede serlo. Normalmente puede ser. Además, es otra cosa que también apunto en el libro, y es una cosa curiosa. Un país socialista solo puede ser socialista a pequeña escala. Porque tiene cálculo de precios. Es decir, un país muy grande sí que se derrumba. Porque al final, una isla muy pequeña, aunque tú seas muy socialista, ¿no?, está sometida a la disciplina de los precios mundiales. Para comprar y para vender. O sea, no puedes alterar tú los precios como puede intentar alterar China o la Unión Soviética, que eran unidades muy grandes. Una isla muy pequeña, a ver, una isla muy pequeña e independiente, pues equivaldría, por ejemplo, en socialista sería como un monasterio grande. Digo que cuando digo un libro que puede haber fórmulas socialistas en el mundo, por ejemplo, un kibutz, o puede haber un monasterio, que son unidades de ciertas dimensiones, que operan en socialismo interno, pero en mercado cara afuera. Entonces, esa isla suya podía actuar todo lo socialista que quiera internamente, pero cara afuera tendría que ser librecambista y al final eso se trasladaría dentro. Sería muy difícil. Por eso digo que ya es un imperativo estructural. El tamaño ya no es un imperativo de que tú quieras ser una cosa o la otra. Tiene un imperativo estructural. Ya no puedes hacer como quieras tú. Incluso el gobierno más socialista tendría que adaptarse a los mercados mundiales. O sea que sí hay que promover la independencia. Bueno, es una idea. Yo hablaba antes de los venezolanos. Si la provincia del Táchira, por ejemplo, se pusiera a independizar, ¿creen que Maduro iba a actuar igual? Si hubiera, digamos, un derecho, el derecho de secesión en el mundo, creo que en Europa solo tiene el Liechtenstein. Cada una de sus parroquias, incluida una de 450 habitantes, tiene derecho legal de secesión cuando quiera. Legal, y sin problema ninguno. Pasa, no, de momento no quiere. Pero si hubiera un derecho de separarse de los estados que hay en Venezuela, ¿creen que podría actuar igual Maduro? Igual, de donde yo vengo, hay un sentimiento independentista también como el gallego, porque incluso cuando en época de la conquista nosotros estuvimos aislados de la capital, tenemos una manera de hablar diferente, aunque no es un lenguaje, aunque no es un idioma, pero nosotros también hay gente que lucha por ese independentismo. A ver, el principio de unión o separación es un principio que une y mantiene el orden social. Es decir, si yo me porto mal con usted o se porta mal conmigo, simplemente nos separamos, no nos hablamos y ya está. Si mi socio de la empresa se lleva mal conmigo, rompo la sociedad y me voy para otra parte porque no me fío de mi socio. Incluso pasa en las parejas de novios que se llevan mal, pues se separan, punto, y ya está. O los grupos de amigos. Y en la política también, en su principio, ya sé que es cambiar de escala también, pero no cambiar de principio. Es decir, si un colectivo se siente maltratado y ve que allí hay esta cosa, pues si tiene el derecho de marcharse, es un freno. De hecho, ¿qué nos frena muchas veces a portarnos mal con amigos, socios o así? Que, aparte que seamos buenas personas, y claro, si yo me porto mal con mi esposa, con mi novia, me va a abandonar. Entonces el propio derecho de secesión de mi esposa o de mis amigos o así frena mi comportamiento. Entonces si los territorios de un país pueden separarse o existe ese principio, ¿por qué Cataluña la trata mejor que otras comunidades autónomas? Nunca pensaron que es porque dice que quiere marcharse y todo apunta a que podría marcharse. Entonces los demás al final, claro, la acaban tratando mejor. Por pura lógica, porque esto no se van a marchar, este sí, ¿a quién tengo que contentar? Es pura lógica política, yo creo que no es nada extraño. Es decir, si el otro se va a marchar, tengo que darle algo distinto, contentarlo para que no se marche. Por eso digo, si estuviera este derecho más extendido, los estados centrales tendrían mucha menos fuerza. Mire cómo del euro ya no hay cláusula de salida, ya debieron aprender. Pregúntome cal é o seu modelo de como pasar a acción con isto de fragmentar o Estado, de cambiar a escala. É dicir, como poñerse en marcha. A min, últimamente, gustoume moito a figura de Félix Rodrigo Mora, non sei se o... Sí, conozco, sí. El fala, bueno, de la revolución integral, de recuperar o comunal, é unha vía, no? Recuperar eses espazos comunais, non sei se nos concellos ou non sei donde. Tamén falou de que a independencia, de alguma maneira, te cae nas mans. Non sei se pode elaborar un pouco máis nisto. Un pouco nesta liña de como pasar a acción, non? Eu repito que a maior parte das independencias non é porque ti as busques, que fagas. Estamos acostumbrados ao modelo irlandés. Irlanda é que tras un proceso bastante violento de luita nos anos 20, levantamento de Pascua e cosas polo estilo, claro, o problema é cando tes un país, os ingleses aprenderon que ti non podes ter un país pola forza. Porque se tes pola forza, que facían os irlandeses? En plena guerra mundial colaboraron cos alemáns. Deixaban desembarcar. Ah, porque estás, aí non me deixes marchar, moi ben, quedo dentro. Quedo dentro, pero non quedo de boa gana. Entonces cualquier los alemáns foron a falar con eles e tal. Entonces, tiene un país que non quera estar contigo, non pode estar, porque te pode traicionar en cualquier momento e cuando te vea débil. Entonces é mellor levarte ben con el. Eso é por pura lógica. Pero digo que o modelo irlandés é un modelo de luita, de conflito, etc., de xente que non quería ser inglesa, porque os ingleses tamén ali fixeron o demonio, que tamén é a verdad. Vale. Entón, como aquelo triunfo por independencia, os modelos que se facía como un modelo de luita. Pero se vamos, as independencias europeas non foron a través de procesos de luita. E gracias a Dios cada vez en Europa hai máis estados. Creo que o tope foi a principios do século XX, desde entonces máis que se duplicou o número de estados. Cada vez, cando vamos a Eurovisión, cando vamos ao Mundial de Fútbol, cada vez vemos máis países a xogar, e eso me gusta moito. Pero é un proceso que non é que buscaras ti a independencia. Te cae das mans. Poñía sempre de Bielorrusia, poñía sempre de Macedonia, poñía sempre de moitas repúblicas cando se disolveu o Imperio Austrohúngaro. Incluso, cando foi a independencia hispana, había países que non se querían marchar. En Portugal tamén pasou, hai colonias que non querían marchar. Pero te cae muitas veces na man. O sea, non é un proceso buscado. O que sí que digo que caen unidades administrativas previas. E repito que esta conferencia non é un modelo, non é para chamar a acción. Primeiro, porque antes de chamar a acción hai que ter claro se está ben ou está mal, discutir, etc. Os austriacos vellos o que decían, apoyaban cualquier movimiento que fora nesa liña. Pero non necesariamente. Hai que ser realizable, quero dicir. Quero dicir que Ideas que hai que difundir, hai que Hai que difundilas, porque se non se difunden, primeiro si están ben ou mal, eso é que hai que discutir. Que planteo aquí? Se o mío está mal, pois me calo e marcho para casa. Non? Que pode ser tamén calquera discusión deste estilo. Só digo, trato de recuperar unha tradición propia da escola austriaca, que rara vez se discute, que a mellor con España o liberalismo é moi extraño, porque é moi jacobino, moi centralista, boa parte del, non todo, pero boa parte del é jacobino, do liberalismo que hai en Madrid, pensa que a anarquía sería unha especie de España sin Estado, unha cosa así, pero que España igual, o sea, non, e ten este tipo de cousas. Parece aberrante isto, cando está na propia esencia. Por eso digo, vayan a von Mises, ou vayan aos austriacos cando falan destas cousas, ou vayan a Rothbard, cando fala destes temas, ou a Hoppe cando fala destes temas. Dicir que, pues, e tes unha teoría política deste tipo de temas e por qué, no? Pero non, o meu non é un chamado a acción. Dicir, vamos a mañán a. No, simplemente explicar estas cousas, como tampouco mañán se vai a abolir el Banco Central Europeo, aunque esté en contra del. Sé que es una cosa irrealista, pero la estoy planteando. Es decir, simplemente, igual que planteamos el Banco Central Europeo, que está mal, etcétera, sabiendo que de momento no va a acabar, pero lo planteamos igual, es un debate que hay que tener, por lo menos para difundir o discutir na sociedad e para pulir el argumento. Simplemente para recibir críticas, e esas críticas ver que críticas son razonables ou no. Entón, non é exactamente un chamado a acción. Pero os austriacos dicían: "Mira, cando ves un movimento deste estilo, non necesariamente te opongas, senón empeza a ver que ventaxas pode ter." Non? Eu que sei, por exemplo, le suena Letonia, Lituania y Estonia? Sí, pero no. Bien, le suena y estaba mejor dentro de Rusia. Ya. No, es una pregunta. No. ¿Qué? Estaría mejor dentro de Rusia, es una cuestión. Ay, serían un poderosísimos. Aquel imperio tan ansioso ruso, tan poderoso, que lleva 4 años en guerra para conquistar algo así como unos 400 de kilómetros cuadrados. El oso ruso, todo poderoso. ¿No? Digo, ¿estaría mejor allí o no? No, es una pregunta. Yo, cada uno dirá lo que quiera. Dirá, Estonia o Letonia o, ¿no? Que son los países que se marchan de allí. Es la cuestión. Profesor, una pregunta muy relacionada con esta debate que tenemos, ¿no? Hablábamos del cuando Europa era muy vibrante con 1000 unidades políticas y una unidad cultural o una vida cultural que estaba desacoplada de esas unidades políticas y era mucho más transversal, ¿no? Y esa permitía esa situación mucho más vibrante. Hoy vivimos un momento en el que se acopla la vida política con la vida cultural, ¿no? Las grandes hegemones políticos tienden a centrar la vida cultural en torno a él y se está formando una cultura muy unida a las unidades políticas. ¿Qué podemos hacer para contrarrestar esa centralidad de la vida cultural y conseguir una vida cultural que se expanda más allá y que trascienda de las unidades políticas y romper esa unidad política-cultura? Es que pasa una cosa: os estados relativamente grandes tenden a crear culturas propias, pero culturas propias de Estado. Igual que crearon monedas propias de Estado. Antes o diñeiro era mundial. A xente non se dá conta, era mundial. Na Edade Media, que el dinar del rei Lobo, cualquier moneda da que rei de Castilla, circulaba por toda Europa sin problema ningún. Na Edad Media, por exemplo, estaba fragmentada políticamente, pero no culturalmente. Por exemplo, cualquier estudiante podía estudiar en cualquier universidade da cristiandad, sin problema ningún, porque os que estudiaban na universidade, pues, tiñan como lingua culta o latín e todo era en latín, que non era o estado de ningún. É máis, Cualquier estudiante podía ler cualquier libro escrito. Non había idiomas, era todo a lingua de cultura era unha, porque a fragmentación une e a unidade fragmenta. Xa teño dito moitas veces, porque e se ve no diñeiro, porque antes o diñeiro mundial, agora temos o diñeiro estatal, o cual é unha aberración. Chegamos a ter incluso iglesias nacionais, como hai no norte de Europa, maldita. Sí, que non parece que como é unha iglesia nacional, que te piden el pasaporte, el traen el cielo, estamos de broma. Que repugna incluso teolóxicamente. Non xa tal, pero la iglesia de Inglaterra, la iglesia de Dinamarca, la iglesia de Noruega, como puede? Ahora nombraron arzobispa de Canterbury, vale, pero nomeou o rey Carlos III, pero estamos de broma, con el visto bueno de Starmer, que fue el que dio el nombre, estamos de broma ou qué? Como la iglesia, la jefa de la iglesia la pone Starmer. Non? Claro, pero antes era unha unidade cultural, religiosa, etc., incluso no, de circulación, etc., non? Eso se perdeu. O que trato de decir é se se pode volver a eso, non, esto, repito, hai que discutilo. Porque antes, claro, ao final quedas unha cultura hispana, porque eu veo, por desgracia, non hai cultura, hai cultura, por exemplo, os nenos, e iso pasa tamén nas autonomías, non é cultura. Que estudian os nenos de España? Pois a literatura española, pois Azorín, Alberti, que sea, vale, pero non estudian literatura española, non estudian literatura mundial, e hai autores Dostoyevsky que a lo mejor non se estudian, o Tolstoy, o que sea, e tamén pasan as autonomías que se estudian os autores de aquí, tienen unha lógica, pero tamén unha lógica fragmentada, é dicir, que al final acabas teniendo unha cultura nacional, cuando antiguamente leías, digamos, todo de todo el mundo, o escogías unos autores, o filósofos de todo el mundo, y esto es la idea. Y al final, claro, se fragmenta, porque se fragmenta, los estados tienen mucho poder homogeneizador cultural, en el sentido que a través del sistema escolar, pues marcan cuáles son las lecturas, marcan cuáles son las cosas, a través de los currículums académicos, marcan qué hay que estudiar en cada asignatura, etc. Al final, claro, tiene un poder homogeneizador muy grande. Si estuviera más fragmentado, seguramente se escogerían otro tipo de cosas. Eu entendo que o capitalismo é unha maneira de planificación, de centralización da organización dentro da vida dun, dentro da economía da vida de un. Explícome. Entón, cando falamos de estados grandes, estamos a defender un modelo distinto, un modelo descentralizado, pensando. Descentralizado. Descentralizado, claro, un modelo descentralizado de Europa. Quero dicir que estamos a aplicar unha diferente maneira pa a vida dun que pa organización territorial, que iso pode ser, pero é unha diferencia interesante, non sei se me explico ben. Sí, pero quero dicir, por exemplo, a escala das empresas non sei hasta que punto ten que ver cos estados, ten que ver, a veces ten que ver cos estados, moitas veces ten que ver cos estados. Yo decía, por exemplo, os mutualistas tipo Kevin Carson lle gusta moito ese tema e é un tema que tamén habría que discutir hasta que punto as empresas están subvencionadas, sobre todo as grandes empresas están subvencionadas polo Estado. Normalmente os estados grandes tamén gustalles crear empresas grandes tamén, campeóns nacionais e cosas polo estilo para defender estas cousas, no? Pero o capitalismo en sí non é un sistema centralizado. O capitalismo, é unha cosa que tamén me gusta decir, funciona a cualquier escala. Es que a xente pensa que capitalismo é todo o que non é socialismo. Dices que cuando me dicen: "Ah, jaja, en Somalia tienes el capitalismo que te gusta a ti. Ahí tienes el capitalismo y tal, o en Etiopía, o en el Sudán, ahí tienes el capitalismo". No, pues, porque como no es socialista la economía, piensan que es capitalista. No, es una economía preindustrial, no es una economía socialista, es lo que había antes del capitalismo. El capitalismo aparece a unha escala moi pequena. Es más, el capitalismo funciona a cualquier escala. Porque el capitalismo cuando aparece, aparece en unas regiones de Flandes, aparece en unas regiones de Inglaterra y algunas zonas de Alemania y del norte de Francia. Es ahí donde aparece. Ni siquiera en toda Inglaterra, ni siquiera en Escocia, ni siquiera en toda Francia. Aparece en unas zonas concretas y empieza a funcionar así. Y después se va difundiendo y copiando. Pero tan capitalista, es un burgués, estos burgueses que aparecen en los libros de Sombart y así, que son burgueses del siglo XVII, que se miran así en Holanda, Holanda por cierto fragmentada, Holanda en ocho provincias, muy divididas, se mira así el burgués holandés, así con su cara de burgués y estas cosas, ¿no? Pero ese burgués es tan capitalista como puede ser un capitalista de hoy. Porque su mentalidad es tan capitalista como capitalista de hoy. El capitalismo funciona exactamente igual a una escala pequeña que una grande. Y funciona sin electricidad, y funciona sin motores de explosión, y funciona todo. Porque aquel capitalismo funcionaba sin todo eso. Y puede funcionar otra vez igual. Y a pequeña escala. Lo que pasa es que funciona mejor si la escala es más grande. Porque se divide mejor el trabajo. Pero no es menos capitalista. Perdón. Entendía o capitalismo como entendemos nós, ten unha parte de planificación dentro da vida, de planificación da economía personal, de aforro. Sí. Pero é unha planificación a túa escala. Cuidado, e non sempre te sale ben, ni siquiera a ti. Porque eu contaba vir pa aquí e paráronme dúas ou tres personas na rúa e xa me retrasaron unha serie de minutos que non contaba eu chegar a esa hora, porque me pararon: "Basta, ven pa cá", tal. ¿Eh? Pero no contaba yo con eso. Yo planifiqué, además midiendo el tiempo con mi reloj, de llegar a mi casa aquí, y tardé como 15 minutos más. Contra gente conocida: "Toma un café con nós. Te acordas? Así dos tempos vellos e tal". Tuve que tomar un café ali 10 minutos, porque facía. Pero eso non estaba planificado. Que? Que boa resposta, nin sempre che sale ben. Que? No, pero es que por eso pasa, digo, podo planificar a aforrar, podo aforrar máis ou podo aforrar menos. Eso non sei exactamente como vai quedar. Que? Non che sale ben aínda ti, vai salir ben a Unión Europea. No, pois por eso. A resposta boa é a túa. Si vamos a hacer la agenda verde, vamos a planificar. Está fracasando todo, xa dixo o ano pasado, creo que neste mismo sitio, fai un ano. Todo, xa está voltando para atrás a electrificación dos autos, están levantando unha cousa, están levantando os pasos, porque non pode ser, porque non se pode planificar todo eso. Efectivamente, se non podes planificarte a ti mismo, vas planificar a Unión Europea. Yo quería preguntarle acerca de la importancia en un tipo de demografía en la población homogénea para la creación de un nuevo microestado, es decir, en compartir cultura, compartir valores, sentir esa sensación de pueblo unido. Y, por otra parte, si la digamos, inmigración masiva o un flujo de movimiento de personas muy fuerte es algo que utilizan los estados como un arma para aumentar su tamaño y aumentar su control, o si por el contrario también, digamos, el núcleo nativo o los interesados en crear un nuevo microestado pueden utilizarlo para, digamos, destacar aún más, digamos, los valores suyos propios, digamos. Un debate moi grande, é un debate moi interesante e moi grande. Dicir, hai outro factor tamén intangible que o chamanlle este Fukuyama e todo isto, chamanlle o trust, a confianza. Dicir, normalmente a confianza é maior entre povos que se conocen, as personas que comparten idioma, comparten cultura, etc. Dicir, porque é normal, si conozco, sei de onde eres ti. De Ourense. De Ourense, pois de Ourense, pois, tua nai non é tal, túa tía foi a amiga miña que a conocín eu en tal sitio, teu tío e tal, non sei, ti seguramente temos amigos comuns. E cando fale contigo me dirás: "Se conoces a tal", canto xa me das unha referencia, xa me dá unha cosa, xa digamos que podo confiar máis en ti. Por exemplo, dices, lévasme a casa, xa te fías máis de min que este coño desconocido. Por exemplo, non? Porque exhibes unha serie de referencias que te fan como máis confiable, que che podo prestar 20 pesos se mos devolves, non sei se me explico, non? Por que? Porque temos tanto en común que quedas incluso mal se non mos devolves os 20 pesos, etc. Así que, claro, cuanto máis dixemos en a sociedade, pois pérdese algo, ese trust. Ese trust se pode construir, pero co tempo, leva tempo. Leva tempo e leva, pois, se fala de integración ou integración dos colectivos, non? Si eso fragmenta, si eso é bo ou malo, a ver, en principio non ten por que ser necesariamente malo, pero claro, o problema é que, claro, se crean colectivos que son como distinto, no sentido de que un é de alleo que non ten as mesmas referencias culturais ou as mesmas referencias que podes ter ti. Si eso se usa para o Estado, es que os Estados dicen que usan multiculturalismo para debilitar a cultura, digamos, propia do país ou a máis antigua no país, pero tamén para debilitar a cultura dos outros. Eh? O multiculturalismo non só debilita a cultura propia, sino que debilita tamén a cultura do que chega, porque ao final vai no integrando, vai no debilitando, vai no ablandando, hasta que, claro, que ao final quedamos sometidos como en átomos, sin cultura propia, e somos máis fáciles de dominar. Se ti tes unha cultura propia, unhas redes propias, unhas raíces propias, unhas tradicións propias, e outra persona ten unhas tradicións propias, unha cultura propia, etc., eso é máis difícil de dominar. Se nos, digamos, suaviza os dous, é máis fácil de gobernar así. Nese aspecto pode ser unha estrategia. Es que non, a verdad que non, tampouco teño reflexionado moito sobre eso. Bueno, un aplauso moi grande. Bueno. ¿Qué? Sí.